Paliar os efectos da Covid no concello. Esta é unha das principais liñas de acción do programa Boiro Reactívate, presentado esta mañá no Viveiro de Empresas de Espiñeira. O que queremos é reforzar o tecido empresarial do concello, sobre todo impulsando e dirixido máis ben as pequenas as pymes, as pequenas e medianas empresas e os autónomos do noso concello, non? Dentro deste plan, pois, esta reactivación económica en licitacións, en obras públicas, que tamén a idea é xerar empleo no noso concello. Tamén se realizará unha liña de axudas directas a pequenas e medianas empresas e autónomos, grazas a unha subvención da Deputación Provincial da Coruña por un valor superior aos 330.000 euros. Temos que contar tamén unha vez máis ca Diputación Provincial da provincia da Coruña, que nos dá unha subvención directa para a reactivación económica dos autónomos e pymes de 330.000 euros. O programa tamén inclúe proxectos para fomentar o emprego no municipio a través da formación. Nestes momentos estánse a desenvolver diversos cursos que buscan precisamente o fomento do emprego e emprendemento no municipio. Nun pueblo se hai traballo, hai vida, e se non hai traballo, pois é un pueblo morto. E o estamos demostrando día a día e, bueno, esperemos que este plan que hoxe presentamos aquí sean todo un éxito e a raíz desta pandemia do COVID salgamos máis reforzados e que Boiro avance económicamente e sea un pobo de referencia a nivel de Galicia neste resurgir da economía. Para tramitar todas as solicitudes de axudas e coordinar este programa, o Concello decidiu habilitar tamén unha oficina que estará emprazada no edificio do Centro de Formación e Viveiro de Empresas de Espiñeira.